José Llago, son mariscador, son socio da Cofradía de Pescadores de Vigo. Aquí estamos nun banco marisqueiro na zona da Guía, que é unha das zonas de Vigo que aínda conserva así un litoral natural onde aínda hai bancos marisqueiros. Un banco marisqueiro é un lugar natural onde se dan as condicións para que se desenvolva unha comunidade que vive enterrada na area, comunidade infaunal que se chama, onde hai especies que son de interese comercial, como as ameixas, o berberecho, a navalla. Pois aquí temos as tres representantes das especies que podemos atopar neste banco marisqueiro. Estas dúas son ameixas autóctonas. Son a ameixa babosa e a ameixa fina, ou de lei. A diferencia entre estas, a ameixa fina é a especie máis valorada no mercado. Cando se saca da auga, esta fina pode aguantar máis de case unha semana, ou mellor, entón é máis fácil a súa distribución. A babosa tamén é unha especie bastante valorada, o que pasa é que ten a pega que é moito menos resistente. É moito máis delicada, nun par de días morre, non é tan valorada comercialmente por os distribuidores, por eso. Pero bueno, a súa calidade é similar. E despois esta é a japónica, que esta non é unha especie autóctona, o que pasa é que está xa naturalizada aquí. Empezou a plantarse, hai unhas décadas, e agora xa naturalizada significa que xa pode facer o seu ciclo de vida completo. Que tamén a menos valorada comercialmente, esta ten a cuncha moi gorda, entón claro, con un kilo desta tens menos cantidade de carne que con calquera destas. As ameixas deben diferenciarse pola forma e por certas características, como as cuadrículas estas. A forma da babosa é alongada, máis alongada que as outras, que son máis altas, non? E ademais a súa superficie é lisa. En cambio, nestas dúas especies, fina e japónica, hai unhas bandas, tanto horizontais como verticais, que forman unhas cuadrículas, que no caso da fina é unha cuadrícula menos evidente, e no caso da japónica é máis evidente. Tamén a japónica é notase que é máis robusta, cunha cuncha máis gorda, e tamén soe ser un pouco máis alta que a fina, que é máis alongada. E a fina, despois, outra característica da fina é que ten nesta parte un lado recto. En cambio, a japónica é redondeada. A charnela, onde se unen e tal, que a japónica soe ter esta mancha negra, en la que non sempre. É importante diferenciar estas dúas por eso, porque ten a diferencia de valor comercial é moi grande. Estas dúas, a fina e a japónica, viven na parte alta da praia, que soe quedar en seco coa baixamar, e se apañan, no marisqueo soen apañarse co sacho. En cambio, a babosa é unha especie que non tolera quedar en seco. É máis delicada, ten a cuncha máis fina, etc. Entón, sempre ten que estar en bancos, nunca vas a topar en bancos que queden en seco na praia, sempre por debaixo da liña da marea. Así ordenadas, se esta fora unha praia, serían na parte de arriba estarían estas dúas, despois estaría a babosa, esa máis ao fondo tamén soe haber bancos de navalla. Aquí neste caso tamén. E normalmente se ordenan así. Esas ferramentas que se utilizan son as tradicionais, as que se usaban normalmente no tema agrícola, os sachos, os rastrillos, os angazos, etc. Eu só traer este sacho con punta cando hai moita pedra, moita rocha, e despois o angazo cando é todo area ou limo. E eso, para usar en seco, sobre todo especies como sobre todo a ameixa fina. E despois este se chama rastro ou raño,
Simplemente é un aparello que se usa cando non traballas en seco, vamos. Pode ser que a marea estea moi alta ou que, por exemplo, que vayas a coller especies que nunca quedan en seco, como a meixa babosa. Coa auga, máis ou menos dende os ollos ata o peito, si un angazo que vai levantando o fondo con un copo metálico, e por el se van toda a area, a cría pequena e tal, e te quedan aquí os individuos adultos, que recolles e vas metendo no salabardo, que tamén é outra, pode ser de varias, o sea, bueno, pero soe ser algo que flota con unha tal, entonces vas metendo aquí as capturas e tamén se van conservando vivas, claro, metidas na auga. A japónica e a fina quedamos en que viven na zona alta da praia. En teoría, a fina require unha area solta e limpa, e a japónica vive máis en fondos de limo, ainda que, bueno, se mezclan. A competencia que hai entre elas non está clara. Supónse que, bueno, se considera que a japónica esta é unha especie de fora, por lo tanto é, bueno, potencialmente invasora, non? De feito, se naturaliza e é invasora e ocupa o espacio de outras especies, pero é unha invasora que non se considera moi virulenta, vamos. Pero sí que pode chegar a competir polo espacio coa fina. Este proceso de sustitución da japónica pola fina xa pasou, por exemplo, en países como Italia. En Italia antes existía esta, que xa non existe. Toda é agora desta, da japónica. O marisqueo en Galicia está plantexado dende unha perspectiva artesanal. Que o tema artesanal limita, non, a capacidade que tes de modificar o entorno. O sea, eso, te limitas coas ferramentas a túa capacidade de facer un impacto no litoral. Hai un sistema de gobernanza que pode considerarse de cogobernanza, onde as cofradías de pescadores propoñemos unhas medidas de xestión que a Consellería ou a Administración acepta ou matiza, non? Unha das medidas de xestión para facer unha explotación máis ou menos sostible é pois non estar continuamente vindo a un solo banco. O sea, é o que se chama rotación de bancos, non? Despois a cantidade que podes coller ao día, o cupo diario. Podes modular, non? Bueno, cando ves que un banco está empezando a resentirse porque está sobreexplotado, pois baixas o cupo de captura, non? Despois outra medida de xestión moi importante é o tema das tallas mínimas. Hai unha talla mínima xeral, onde non podes coller individuos menores que esos. E se basa nun estudio científico, vamos, no que se garantiza que polo menos todos os individuos se podan reproducir a lo menos unha vez, cheguen ao seu tamaño adulto. Despois, aparte destas medidas, que son como medidas que fas nos días que ves a traballar, que ves a coller o marisco para leválo a vender, aparte deso tamén hai días que se chaman de traballos non extractivos, que poden ser, pois eso, tipo limpezas. Hai moitos días, sobre todo na nosa costa, se acumula no mar, se acumula un montón de lixo que non vemos durante case todo o ano, que está aí no fondo, pero cando chegan os temporais mandan todo ese lixo á praia, non? Aproveitamos esas épocas para sacar unha parte dese lixo, todo imposible. Despois, outro tipo de traballos non extractivos son as sementeiras e os traslados. Podes aportarlle nova cría para axudar ao banco natural a recuperar. E esa cría podes comprala nun criadeiro ou a facer o que se chaman traslados. Si que hai bancos onde hai moita cría, pero non chega a crecer nunca ata tamaño comercial. Entón, boa cousa, vamos, trasladar, coller esa cría, parte desa cría, e levala a bancos onde sabes que sí que crece.
Eses plans de xestión se basan nun continuo seguimento ambiental, non? O obxectivo principal é que a explotación do recurso natural sexa rentable e sostible, non? Os bancos marisqueiros son bancos históricos, o sea, aquí lévase apañando marisco dende que hai recordo, o sea, incluso é moi importante para a poboación da zona. Lembran que, por exemplo, hai xente, os máis vellos falan da posguerra, e que o marisco que se acaba de aquí pois, sacou de pasar fama a moita xente. Os bancos marisqueiros son estar moi integrados no que é o barrio, non? A comunidade que hai alrededor. E é case un símbolo de identidade tamén. Cando empecé a traballar, aínda quedaban varias mulleres que foran as que fundaran a agrupación, as que lles debo o traballo, claro. Porque a finais do século pasado foron elas, as propias mulleres que traballaban nesa actividade desregulada, que quixeron facer unha actividade regulada e profesional. E, bueno, a que lle debemos agora isto. Elas inventaron esta profesión, é un exemplo, creo, de éxito. Nos no marisqueo traballamos en bancos naturais. Son zonas do litoral que están integradas no ecosistema xeral. Esas ameixas están aí porque están en un equilibrio ecolóxico co resto de especies e de hábitats. Por exemplo, un hábitat moi típico que está asociado aos bancos marisqueiros son os cebadais ou as praderas de zostera. Son pradeiras de moita importancia a nivel de biodiversidade, porque sirven de refuxio para os alevíns, por exemplo, de especies ademais, bueno, xa comerciais e non comerciais. É un hábitat que non é, quero decir, que non está asociado directamente co marisqueo, pero sí que xenera ese equilibrio ecolóxico que é necesario. Precisamente a ría de Vigo é unha porta de entrada, non? Hai un montón de tráfico marítimo e tal, que tamén é eso, unha porta de entrada bastante habitual de especies invasoras. Normalmente especies exóticas que as especies de aquí non están adaptadas. Ninguén a come, por lo tanto se estende e pode chegar a sustituir ao resto de especies de aquí. Aparte de que a propia ameixa japónica pode considerarse unha especie invasora. Unha, por exemplo, que se me ocurre agora, que é bastante famosa, é o sargazo xaponés. É unha alga invasora. Esta sí que é bastante agresiva, ademais, pode chegar a sustituir as especies autóctonas. Co conseguinte, claro, coa destrucción de hábitats, o sea, os bosques de laminaria, que son unha alga autóctona de aquí, son, pues eso, refuxio para un montón de especies, centola, etc. Tamén ese é un problema. O marisqueo é unha actividade económica ultra sensible, o sea, moi vulnerable aos efectos do cambio climático. Unha cousa evidente é o que parece que xa é un feito, que é a subida do nivel do mar, afecta directamente a nós, que nos afecta directamente cando vimos a traballar, precisamente aproveitamos esas baixamares, non? De feito, hai un banco onde cada vez noto que vamos menos, porque hai cada vez menos mareas que nos permitan chegar ao teu recurso. Ali en Toralla, por exemplo. Despois, outro dos efectos do cambio climático que se nota máis no tema do marisqueo é que os veráns son cada vez máis calurosos e os otoños cada vez máis chuviosos. E ese efecto combinado fai que haxa unha gran mortandade en toda Galicia. Tamén afecta de forma diferente según as especies. Parece ser que a baixada da salinidade na auga, non, por as chuvias torrenciais, afectan máis ao berberecho, por exemplo, que a outras especies. A única forma que vemos de adaptarnos ou de intentar mitigar ese cambio climático, pois é facer máis vigilancias, o sea, reforzar todo ese tipo de tarefas non extractivas e de medidas de xestión ou de control da sobreexplotación. Pois hai que facelas mellor porque o cambio climático exixe, claro.